A Consellería do Mar destacou no Parlamento que hai 85 propostas de Pemex de transformación para mellorar a súa competitividade e sostibilidade. A Consellería conta con 19 9 millóns de euros dos fondos europeos de pesca para investir nestes proxectos. O sector da transformación pesqueira busca acadar novos retos. Para conseguilo, a Consellería do Mar, a través dos fondos europeos marítimos e da pesca, puxa a disposición das PEMES do sector axudas para desenvolver proxectos de mellora da competitividade e da sostibilidade. A dao 2021, estas subvencións financiaron 283 proxectos en Galicia, por un valor de máis de 72 millóns de euros. Con esta iniciativa o que pretendemos é aproveitar o máximo as posibilidades de financiamento para o sector que ofrece o Fondo Europeo Marítimo da Pesca, motivo polo cual xa se publicaron estas axudas para o ano 2022 e 2023 con esta orden de carácter plurianual que lles facilita ás industrias de transformación os seus investimentos. Como dice o Doga, esta orden ten por oxeto establecer as bases reguladoras para a concesión en régimen de concurrencia competitiva dunhas axudas destinadas á realización de investimentos nas pequenas e medianas empresas do sector transformador e que teñen varias finalidades, entre elas, cubrir todos aqueles custes que signifiquen un aforro de enerxía ou reducir o impacto medioambiental que poidan xerar estas actividades no medio, incluindo o tratamento de residuos. A través destas axudas, as pequenas e medianas empresas poden mellorar tamén a súa seguridade, a xene, a saúde e as condicións de traballo. No 2022, o departamento que dirixe Quintana conta con 19 millóns de euros para financiar os seus proxectos. Quisiera destacar tamén que neste ano, no ano 2022, xa están eh, registrados 85 expedientes que promove unhas actuacións que supoñen un investimento global de 120 millóns de euros, en as que agora estamos xa iniciando os trámites para que os proxectos vayan sendo unha realidade o máis pronto posible. Quintana na súa intervención no Parlamento tamén urxiu rescatar o Instituto Español de Oceanografía da situación económica na que se atopa.